Señoras, señores, son as 7 menos 7 minutos da tarde. Aquí estamos os da Voltas co Prato cociñando como todas as tardes en directo. Sí, somos nós, aquí estamos na Televisión de Galicia, a mellor televisión de todas onde tedes que ver a cociña en directo porque non hai outro programa que faga cociña en directo. O sea, así, que pasa? Gusta vos a xente? Veña un aplauso para o público tamén, olha. Está aquí connosco. O público é maravilloso. Por certo, se non nos seguides no Instagram, moi mal. Seguídenos en @voltascoprato porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano, E son realmente maravillosas, xa o sabedes. E atención, porque vamos chamar os cociñeiros do Voltas co Prato. Que pasen, por favor. Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Que traes? Unhas flores. Que me trouxeron hoxe. Pa min? No, pa min. É para mí unha pulsera. Sí. É pa min? Pa ti... Pa ti tamén. Que estás celosite? Pa ti tamén. Vamos, pa ti tamén che trouxeron algo. Isto trouxe unha Aurelia. Isto trouxe Aurelia de Guntín. Aurelia, que está aí, Aurelia de Guntín, que nos trouxe uns agasallos. Ole, un aplauso para Aurelia. Ole. A ver. Que fixo ela, Que fai ela, Pero supoño será, é unha pulseira como a túa. É como cago na leche. No, igual Aurelia, no. Son iguales. Igual, bueno, parecida. Son parecidas. Parecida. Bueno, así, ahora sí que somos amigos. Ahora para No, poñela... porque se queixan todo o tempo, Aurelia. Darme a posto. Cada vez que nos mandabas A ver, algo, non nos mandabas toma aí. peles, A ver se somos vexo. celosetes. Non ve. Sí, vexo. O patrón non ve. Aí, enchufa aí. Ahí está. Moi Aí ben. está, moi ben, pois... Espera, aquí está. somos Aquí está. Ver friends. Pois, Aurelia, moitísimas grazas. Supoño que hoxe vades de dedicar as receitas. Veña, claro. Non? Vai para ti, Aurelia. Pois veña, vamos a dedicar as receitas a Aurelia de Guntín. A ver que... Begoña xa marchou. Porque vou poñer aí car flores para que se vexan. Aí está. Xa está. Podemos ir ver o vídeo? É que non teño máis maceta. Podemos ir ver o vídeo? Sí. Vale, pois a ver que nos trae Carmen de Guntín. Ola, son Carmen Leño de Lugo, gústame moito as repiradas feitas con mazá. Ahora que estamos en tempo de mazás, gústame tarta, gústame bizcoito, gústame de todo o que se feito con mazá. Gustaríame saber o que me vai a sorprender hoxe, en Voltas co Prato. Así que mando un saúdo a todos os de Guntín. Dico. Ese aplauso para Carmen de Guntín, que está connosco na Voltas co Prato, a Televisión de Galicia de Guntín, como Aurelia. E pedía mazás, como di a canción. E claro, Mira, Julio vende mazá. Sí? De manzá verde. por que están tan animados hoxe? Non sei. Está complicado o tema, porque aquí fixamos moitas veces mazás. Entón, Xulio, que vas facer? Roliños de mazá, canela e crema. Nada menos. Fritos. Roliños de mazá, canela e crema. É unha sobremesa. Unha sobremesa. Vale. Claro, doces, crocantes. Vale. Saborosos. Sabedeiras, como lle gusta decir Quentiños. a unha amiga nosa. Moi ricos. Vale, moi ben. Cremosos. Pois esa, melosos. mira, é que lle acabo de decir no vídeo a Begoña que non se mova daqui, porque marcha da Estás imaxe, atendendo os da imaxe exceptivos. e dalle igual. Estás atendendo os Pero porque exceptivos. estou moi nerviosa. Vale, pois estate quieta, o sea, pode estar nerviosa no sitio. Sí. Veña, que vas facer? Non lle rifes, diante miña. Non me rifes, Bueno, vale, pois non che rifo, perdón. Non me rifes que che collo xenreira, Desculpa, Pois Begoña. chugo a xenreira que non te podes ver diante despois. Xa matés. Veña, que vas facer? Non xa teño, que xa tuvera, cuidado. Arranca. Vou facer unhas flores de mazá, super sinxelas, super fáciles, xa verás. Pero flores con máis dentro. Pon cumpleanos, pon a boda, pon a comunión, Pon a poda. pon a boda, pon a comunión, pon banquete, pon a... pa todo, pon a cena de empresa, pon a comida de empresa, vale? Pon a comida familiar tamén. Todo eso Espera. pódese facer no regueiro da cova. No regueiro da copa. A miña pregunta é, a ti, se na nosa cena de empresa que teremos en próximas datas, che poñen as túas flores de mazá, Encantada da vida. encantada. Teño ido a algunha celebración que temos comido moi mal, todos lo vemos. Non sei de que estás falando, Begoña. Non sei de que estás algún falando. sitio, temos ido a algún sitio non comer tan ben. Bueno, Prefiro as podemos... miñas flores de mazá. Espero que non se enfade connosco a señora Televisión de Galicia. Vamos cociñar Non foi no culpa Voltas co dela. Prato mazás. Marchamos con Begoña Vázquez. Veña, vamos para lá. Begoña. Que pasa? Ahora non se pode decir nada, No. Ostras, como baila, mira como baila. Moi ben a cámara, Ostras. Robar un segundo este coitelo. Sí, dalle. Veña, que vas facer cas mazás, a ver? Bueno, contoche. Sí, contame. Vamos a facer, primeiro pelalas. Vale. E o que vamos a facer, vamos a... Quitarlle o corazón. Exactamente, quitarlle o corazón, pero como non temos descorazonador, collín un cacharro destes, unha boquilla de unha manga de pastelera,
E vamos a cortar en rodelas e despois... Ese é un super consello. Mira, cando non tes unha cousa na cociña, hai que ter inventiva. Pois xa está, non hai máis. Non é isto, pois estes tubos de facer as cañas. Sí. Tamén o podemos usar. Sabes, mira, ahora cortámolas así. Ah, vale, quítala. Sí. Mais ou menos dun centímetro de grosor, vale? Ese é cativo, ese coitel, va? Sí, a verdade que sí, pero tú viñe que deixar a Jules o outro. Sí. Entón, Toma. Non fai falta que xa me No, reixei. que ela ten que ter inventiva, xa o dixo. Xa está, mira. Chamade, non sei, por favor, a xente da casa, o 664-483419. Ese é o teléfono da Voltas co Prato, como sempre, que nos podedes chamar para o que queirades. Se queredes cartiños, chamade. Se queredes falar con nós, chamade. Se queredes comentar algo, o que vos dé a gana, chamade tamén, porque, ademais de todo iso, falaba dos cartiños, repartimos 50 euros dunha vez e 50 outro no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. E atención, porque seguimos con o noso sorteo aberto, Sí, sorteo, ata mañá. Mañá é o último día. Mañá xa está? Sí, mañá damos o gañador ou gañadora do sorteo. Que suerte, E sorteamos o libro da Voltas co Prato. Claro, evidentemente, o éxito de vendas, Estamos sorteando moitos, porque é que nos piden moitos. Que maravilla. Esa é a realidade. Éxito de vendas en Galicia, así que estamos moi contentos e moi contentas de como lle está gustando a xente o libro do programa. Sí, a xente fai receitas. Fai. No, a xente Eso é máis manda... interesante dos libros, Manda fotos das receitas, moitísimas, ao Instagram. Fainas, que é moi importante. Os libros son para usar. Que se manchan, non pasa Sí. nada. De feito, eu creo que xa deberíamos facer outro. Sí, Plastificado. A min preguntan moito. pero tú non escribes. No, sí, é que eu eso hai que... No, eu neste teño que escribir porque quero cobrar. Entón, claro. Entón, si quero cobrar, teño que escribir. Foi o que me dixeron. Ti, se queres cobrar, tens que facer unha receita. Claro, home, deberías. Unha receita, pero titurizado por ti, Pero tens que facela Sí, aquí non hai primeiro, problema, Sí. Non hai problema, que te axudamos. Tens que facela no programa Home, primeiro, o teu unha receta fácil. Unha receita faciliña. Faciliña, sí. No. Sí, unha crema de verduras. Claro. Vamos alá, vamos facer unha. Mira, colles así Vale, sen... a masa. E pois o que faz? Ostras, ila pasando todo ainda dá un traballo. Ainda dá traballo, sí. Sí. Tamén a podíamos facer de outra maneira. É que eso sí que dá traballo, Bego? Non dá traballo. Cañotas, traballo son outras cousas. Andar a leña, Home, xa. outras cousas. Esto traballo non dá. Estás tranquila? Andar a leña, sachades patacas... Claro, eso sí que evidentemente. é. Pero isto é unha tarde divertida, cor nenos en casa. Sí, é o que se me Ou ocurre. contigo, que tamén eres medio neno, así. É o que se me ocurre a min, É o que se me ocurre a min. Non teño que facer, digo, vou volver con masa desa... No, pero xa verás que ricas quedan, porque o Eso traballo sí. merece a pena. Eso seguro. Xa Pois verás. veña, vamos marchar con Xulio Mato, vamos deixar a Begoña Vázquez aquí facendo o seu traballo e imos co home de Silleda con Xulio Mato. Que tal, señor? Como estás? Aprendiche a facer as flores? Para levar para a cena da Ui, empresa? que ben mula aquí, Home, eso é, mira, aí de Porque momento tes manteiga- manteiga, canela Que e vas a mazá. utilizar isto? Doulle voltas. Dalle, sí, Con move. Madre mía, que voluntarioso estás. Porque é que teño que aprender, teño que facer unha receita tes para que- cobrar no libro. É verdad. Claro. Vale. Entendes? E que vas facer? Que tens pensado? Esta é unha boa receita, Espaguetes con chourizo. Moi ben, moi Que? moi actual, actual. A ver, moi actual, eu aseguro que en calquera piso de estudantes hai espaguetes con chourizo. Home, claro. Seguro. Que sí, seguro. Home. A ver, dalle, está a to peso, dalle, súbelle o lume. Bueno, Está a tope. pouco lle queda, Veña, dalle caña, mira. Aí está. Ves, xa empezou a soltar un poquinho da uña, entón vamos a É botar máis aí. manteiga botarse aquí, non? Aquí o le Vamos de manteiga. manteiga e agora vamos a botar azúcar. Aí. Entón, con isto que vamos a facer é un recheo sin miedo, Aí está. Vale, moi ben. Vale. Sí. Dixeron aí un caramba, No, caramelo. Non caramba. Dixeron aí un caramba. Bueno, que Vale. máis? Dixenche de crema, mazá e canela. E canela, canela xa levas aquí. Temos mazá e canela. Entón vamos a facer unha crema pastelera moi sencilla. Vamos a facer poquinha cantidad, un cuarto de litro. Deixo así. Ti acordaste, sí, ti acordaste da receita da crema pastelera? Como facíamos? A ver, as cantidades. Pa un litro de leite. Que? Acordaste? Pa un litro de leite, Sí. 8 xemas. Moi ben. Canto azucre? 100 de maicena. Azucre. No, de maicena, dixen de maicena, 200 de azúcar. Moi ben, moi ben. Bueno, son 90 de maicena, pero casi hai unha aproximación aí. Ostras, eu redondeo. Xa, vale. Poñamos a quentar o leite. Veña, va. Vale. E vamos a botar, se son 200 de azúcar, vamos a botar uns 50, vale? Ah, porque vas a facer un cuarto, non? Vamos a facer un cuarto de litro, Vale. sí. Temos aquí xa 2 xemas, Entón, en vez de 8, 2. 2 xemas. Eso, En vez de 100 de maicena, 25. Moi Neste ben. caso vas a botar Aí 20, están. seguro. Vamos a botar 25. Ves? Vale, 25. 25. Temos aquí o leite, o sea, un pouco de leite cas 2 xemas.
E aquí vamos disolver a maicena. Ostras, ahora entrou unha gana de probar a facer unha crema pasteleira. Pois xa, tan pronto chegues á casa. No, que teño un programa de radio. Bueno, pois pero vas chegar á casa algunha hora, non? Pero ás 12 da noite me vou poñer a facer unha crema pasteleira. Bueno, no, pero xogar a PlayStation, a consola, sí. Ás 12 da noite vou para a cama directo. Bueno, mira, mesturamos ben, o leite xa quería ferver, por eso quitei do lume, vale? Porque non pode ferver. Sí, ten que ferver, pero o que non queremos é que se nos queime. Queres que move isto, non? Sí, move un poquinho eso. Buah, está super cerca de ter unha receita propia, cañotas. Estou aí. Estás aí? Estou loitando por ela. Vamos a dar cunha varía de verdad, que estou aí ca pequena. Veña, vou chamar a convidada, porque senón... Pomo leite o lume xa. Vale, veña. E de paso recibimos cun fortísimo aplauso a Carmen de Guntín. Un aplauso para ela. Hola, Carmen. Hola, boas tardes. Boa tarde, benvida. Como estás? Moi ben. Benvida, Moitas gracias por invitarme. No, gracias a ti por vir. Nós agradecidísimos e agradecidas de que estés aquí. Ti tes maceiras? Sí. Sí. Non moitas, pero algunhas sí. Bueno, pero tes na casa, entendo, non? Sí. Para comer hai. Ostras, é que nós temos maceiras na Podes casa... traer o saco delas. Non, teño, non te preocupes, xa sei como funciona. Todo maceiras, cañotas. Teño unha... Disque. Teño unhas cuantas maceiras. Vale. Pero claro, ás veces temos tantas mazás que non sabemos que facer con elas, entón. Temos un par de receitas a ver se che gustan. Xulio. Roliños. Carmen, roliños de mazá, crema e canela cada por aquí. Vale? Vamos a utilizar pan de molde, que se hai nas casas sempre hai algún deses que queda aí. Ostras. Non vamos á tienda. Mira, a crema xa está, Temos unha cremiña pastelera normal, que xa temos lista. Déixame que acabe con isto, porque non dou feito dos cosas á vez. Primeiro teño que mirar unhas cos outras. Primeiro teño que atender a unhas cos Sí, outras. nós estamos ben aquí, non te Aí xa preocupes. está, vale, Estamos mira. ben, estamos ben. A crema xa está. A crema xa temos unha crema pastelera normal, con 2 xemas, un poquinho de azúcar, leite, vale? Vale. Isto xa temos aí, mira, entón temos aquí o pan. Pan de molde. Vale machucar, Entón o non? que vamos a facer é cun rolo, Vale machacar. vamos a estirar. Isto é o que vai ser A masa. a masa o noso roliño, vamos a meter un poquinho de crema, un poquinho de mazá, vamos a enrolar, Que rico. isto vamos a Xa rebozar. o estou saboreando. Eso, Vamos a rebozar sempre cando me trae unha tixola, porque só trouxe unha. E necesito Vale. outra. Bueno. Que che parece, Carmen? A que A che mí tixola? pareceme que xa o estou saboreando. Sí, ti queres que o sea, o aspecto é bo. Perfecto, guau, O aspecto. gracias, Begoña. O aspecto é bo, co aceite é todo, mira. Mira, O sí, aspecto aceite é e todo, está moi Gusta ben. de momento. Sí, de momento. Vale, pois esta é a idea que trae Xulio Mato. Rolos con Vamos pan de a traballar un molde, poquinho con máis pan eso. de molde de Pan de mazá, molde. canela e crema, imos ver a Begoña. Veña. A base de... Vamos ver a Begoña. Sí, pan de molde. Hola, Begoña, boas tardes. Que tal? Eu estou aquí con este traballo que me mandei. Pensei que iba a ser máis sinxelo, pero non. Iso ten Eu moi xe boa pinta. chudísimo. Pero mira Ten que moi boa pinta. Ostras, pistachos. Sí. Mira o que fago. Boísimo. Moi sinxelo. Parece piña. Quitamos así o corazón a mazá, corteino en rodelas. Quitamos así o corazón. Canto vou aprender hoxe? É o día, Carmen? E agora vamos a facer así. Canto vou Facemos aprender? unhas tiras. Se non temos o cacharrete este, cun coitelo. Claro. Sabes? Esa é da pasta, non? Ese é para facer pasta. ou así. Este é para facer pasta, para facer galletas, para Ah, facer... Sí, para facer moitas cousas. Lá vai. Así, mira que Que bonita ben, que queda. ben, que ben. Sí, porque mira, o primeiro pasaba eu por o medio. Sí, pero é máis fácil rachala. así. Rompémola, enganchámola aquí por a parte de Claro. abaixo. É máis fácil. Máis rápido. Máis rápido, sí. Non pega, chacha. Aí, Que ben. e aí. Que gusto. Vou rematar esta aquí, así. Esta xa non fago. Ese xa non fago. Esta xa nada. Meto aquí todo debaixo. E listo. E agora, vámola a botarlle un ovo batido. Pero que vas pintalas por riba. Vou pintar, sí. Vale. E un pouquiño de canela e un pouquiño de azúcar. Azúcar moreno. Sí. Vale. Perfecto. Bueno, aí... Vou intentar ir o máis rápido posible. Dalle. No, vamos ao forno xa, porque depois non se me cocen. Claro, é que ti necesitas que... Eu necesito ir ao forno. Que teña o seu tempo de forno, exactamente. Que che parece, Carmen? Que collen o Bueno, cacharro as dúas pequeno. recetas me teñen moi boa pinta. Xa. Pero Moi entendo boa que, pinta a as ver, dúas. non hai ningunha que che chiste máis que outra. No, en principio as dúas me teñen moi boa pinta, despois o sabor ao final. Bueno. Cando se probe, non? A se ver. Claro. Begoña creo que quería ir ao forno, pero non lle... Eu- Sí, que me dá tempo. Non lle dá tempo. Dame, Creo que mira. non era que a persona axeitada porque eu non son cociñeira, pero... Eu tampouco, Eu saber sei o que me gusta. Pero claro, pero ti sabes probar, non? Eu vou opinar do que sabes me gusta. probar e sabes comer. Pois xa está, Claro. buscamos Mira, un eso. pouco de Vou canela. opinar o que me gusta. Moi ben. Veña, ao forno, ábrelle o forno, Carmen. Ves que é moi fácil esta, non? Ábrelle o forno. Co final fixamos la sinxela. Vamos alá, vamos a Aí, meter. venga. 15 minutos. Tempo e temperatura, 15 minutos. sobre
200 grados máis ou menos nos farán falta. O sea que- 190, 200 grados, depende do forno. Vale. Pois, Carmen, como non te decides, vou-te mandar á zona de sufridor, sentarte ali e despois chamámoste, vale? Claro, cando prove. Claro, para probar. Veña, un aplauso. Eu para mí os vos terían un 10, pero... Pero de momento, un aplauso para Carmen, que está connosco. Ven de Guntín. Hoxe cociñamos con mazás. Buf, estamos perdidos, encántanos as mazás. Son unha das cousas boas que trae o outono, non vos parece? É así, os romanos e celtas xa recollían e usaban as mazás galegas e desenvolvéronse moitas variedades autóctonas adaptadas ao clima das distintas comarcas, con nomes tan poéticos como a riscada ou llomouro, ou a coiro de sapo, e outros máis descritivos como a branca cerosa ou a grande plana estriada. Os galegos estamos entre os principais consumidores de mazás do Estado e nós, desde aquí, queremos que siga así. Por iso, hoxe propoñemos unhas sobremesas deliciosas e rápidas a abondo para que as fagades case no momento na casa. Que ter mazás na casa e queres facer unha merenda coa tua veciña Charo? Pois faz unhos rolos de mazá con crema, que vai quedar pampa, ou unhas flores de mazá, que seguro que che pide a receita. Veña, probada e contádenos como vos foi, como sempre, en @voltascoprato, sorteo activo. Seguídenos, por favor, sorteo activo. Mañán sabremos quen é o gañador ou a gañadora. Vamos, imos. Xulio Man. Vente para aquí. Ah, esa crema ainda está quente, eh? Vamos. Está quente ou non? O qué? A crema. Sí. Non ten que refriar. No, da igual, vamos a fretir. Ah, vale, fritir despois. Claro, vamos a fretir. Vale, vale. Non hai problema, vamos a coller unha culler que É certo, é certo. Mira, agora o que facemos é, collemos neste pan que xa estiramos, juntamos así un poquinho de crema, outra culler por aquí. Ala, non marches por aí, que andan as cámaras toleando. Sí, bueno, pero eu teño que coller os utensilios. Pero se estés en riba da mesa é mellor. Pero vamos a ver, vasme dicir como teño que facer o roliño. Home, para que o vexen na casa, sí. Sí, pero eu teño que... Pois se o poño aí no do feito. A Juan cheo. Vamos a ver, eu teño que estar atento, temos que estar atentos todos. Vamos alá. E agora, o que facemos é... Cerramos así, e xa o temos para meter a rebozar. Ah, valo meter así. Claro, no, isto vámoslo pasar por ovo con leite e fritimos. Vale. Outro, vou intentar facer un aí, na mesa. Moi ben, para que Vale. se vexe ben na casa. Atención, Xulio Matos facendo por primeira vez caso ás indicacións dos compañeiros de realización. Non te pases, non te pases, Aí está. non te pases. Moi quieto Xulio Mato. Que ben se ve, eh? Que silencio, Isto é un No, é que- horror vacui. É que eu non estou ni mirando para aí, estou mirando para a pantalla do bonito que está quedando, Xulio. Sí, está quedando... Oh, está quedando precioso. Ahí está. Mira, Begoña, mira que bonito está quedando. Sí, sí, eh. é verdad que sí, Oh, está quedando precioso na pantalla, eh. Rompe un poquinho por aquí para ver se libramos do rebozado, Hai que vale? rebozar, hai que rebozar. Mira, ves que quietos, que bonitos están. Sí, sí, sí. Non hai que mover. É o que, os rolos. é o que teñen as cousas, que por si solas non se moven. Claro. Mira que ben, Mira, co pan de molde, moi ben. Co pan de molde. Eu nunca pensei que co pan de molde se podían facer estas cousas. E pódense facer sándwich tamén. En serio? Sí, E torrijas tamén. tamén. Ah, Moitas cousas se poden facer con pan de molde. Sí. sí, sí. E canapés. Pero cousas que hai que, para que, hai que Navidad. traballar. Tamén. canapés. Non hai mal que por ben non veña. Eso é. No, Nin mal que 100 anos dure. Exactamente. E que tamén en a donde abril... vas, mazás traio. Acordásvos cando fixemos os aperitivos? As fantasías aperitivos? Sí, nos con acordamos. todo isto. Sí, sí, ostras. Co pan de molde. Co espellazo aquel Hai que que- se manda espello a Lluís. aquel. Hai que facer este ano, Sí, sí, Eso sí. foi por Nadal tamén, non? Oh, Sí, eso sí, foi por sí. Nadal. Sí, sí, sí. E fixera un cisne de piña ou algo así. É certo. Aperitivos de Nadal. Sí, sí, que digo... É verdad, mira como se ríe. Que mal que fixiste ano. Veña, vou facer a almohada, vale? Porque se salen 4 eu xa firmo. Ti crees que che van salir Mira, 4? teño aquí 6 ovos e vamos a botar 100 gramos de leite, vale? 100 mililitros de leite. Ostras. Entón, isto que facemos é mesturar. Sí, para que nos enchoupe un poquinho isto, nos frita. Isto está... Está o 7, está o 7. Douchelle caña, no? Sí, dalle caña, está moi baixo. Falle falta calor, falle Está falta moi calor. baixo. Está de fritir calamares. En serio? Que vai, broma. Como que dixo? Dixo, está de fritir calamares. Non, no. Espero que non. Non, home, non, está, non hai problema. A ver que di Carmen, Está como limpo. sepa calamares... Oye, che, ti non tens nada que facer, claro. Nada, a vida é así. Estás ben? Todo de maravilla. Está encantada. Estou para facer a salsa, pero estou mirando aquí como Mira, fai. moi ben. Mientras se me fai no forno... Ah, pois se queres de paso podemos facer a túa pregunta de concurso. cando queiras, sí, Sí, sí. pois veña, pregunta de concurso para Begoña Vázquez, que está aquí e non ten nada máis que facer. Como fai ou que fai máis ben Begoña coas mazás? Flores. Flores de mazá. Flores preciosas, a resposta era- cremosas, sabrosas de mazá. Vale, a resposta Con era- sopa de chocolate blanco ideal.
A resposta era rodas, pero da igual. Pero díxome a directora, di flores. Vale, entón dis flores. Di flores. Veña, pois que fai Begoña coas mazás? Son máis bonitas Flores, as flores que as rodas. flores, riquísimas. 664 4834 19, chamade ao voltas co prato, 50 euriños en xogo. A pregunta de concurso de Begoña Vázquez. Que sí, vale, Oye, votamos. Tenemos pali que... Cañotas, aceite, está quente, pode saltar. Gracias. Xa está. Ahora xa Que está. fago eu do escudo humano? Que va, pero Pois este xa non está. salta, Begoña. A ver, Begoña, Que va, home, que va, ti é un esa trémero. ti esa persoa que máis me fai saltar do aceite. Mira, que vai ferver a nata. Que facemos con a nata? Apágalle. Que está. facemos? Dalle máis lume. Ala, pues mira, xa está, ahora isto é Mira, fritir. non saltan, Claro que non salta, que vai para que te saltar. quitar do medio. Pois veña, Ala, deixamos veña. o chuli A fritido, ver se vamos con non, Begoña. se non se rebenta, Aquí. estáseme reventando aí, cañotas. Ai, botaseche por fora, tentino. Bótalle. Veña, veña. Aí, veña. Non son oso. Non son oso. Ostras, espera. Dame... Están vos, Hombre, Están vos. Quisiera saber qué comes o qué te pones güerita. ¿Qué vas? Estás como quieres. estou repelando eu. Hai que pelalos e repelalos. Mira como se vai. A todos nos pone locos. Un menino. A todos nos pone locos. Un menino. Xente de Lugo de Guntín animada, no voltes co prato, moi ben. Moi Da ben. gusto, así da gusto. Bueno. A ver, todos moi animados non están, pero algún sí. Xa está, paramos. Aí está. Que eu fun a Guntín nas miñas vacacións, Estuve ali nas miñas vacacións. Que fuches Fun ver a Aurelia, fun ver a Aurelia. Sí, fun ver a Aurelia. É certo que foi, sí. Sí, É que trataronte ben. tratáronme de maravilla. Sí? Sí. Non tes nada malo que dicir. No, Vale. deso nada. Vale. Para nada, ao contrario. Entón, nata. Aurelia ten un bar. Aurelia ten un bar. Sí, invitoume ali. E fuches ao bar. Fun a ver, invitoume a algo, e por marcha as miñas Por eso. vacacións foron en Lugo este ano. Por eso foi. Por eso foi. Porque Lugo é o futuro. A que invitar. Non foi a Guntín para ver algo de Guntín, no. Foi a Fun Guntín... ver, fun verte, ali. Vale? Pois mira, foi ao bar. Aurelia, moi ben. Moitas gracias. Gracias, Gracias, Aurelia. Aurelia. Dá gusto. verdad que Que? sí. Nata, Sopa de chocolate blanco. chocolate blanco. Chocolate blanco, que leva? 500 de nata, 200 de chocolate branco e un yogur natural. O yogur natural hai que botar cando este un pouquiño templada. Gustoume que digo, é un yogur natural. Moi ben. Vou te dicir un refrán Medio litro de nata, sobre a 250 mazá. de chocolate blanco. É refrán. se dicía miña abuela, E os refrán dos vellos son todos verdadeiros. Unha manzana al día, del médico te quita. Eu sempre intento comer unha mazá ao día, Moi importante, comer unha mazá ao día. É boa para o corpo. Pero calquera froita é boa, non? Sí, pero bueno, a mazá é moi boa, A mazá é moi No. boa. A mazá Ten ten un refrán refrán. por algo, Unha fresa ao día non hai refrán. Eso. Unha fresa ao día non é ningunha tontería, Non xa ten está, refrán. xa ten refrán. Sí. No, pero pero ese esos non, son refráns ese teus, esos non valen. Ese non é popular, ese está lo dicindo ti. Podes Ese- chamar refláns. Imos a cospeito. Mari Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. A ver, Mari Carmen, ti tes maceiras ou non? Sí, non te escoitei moi ben. Algúnha, dixeches? Sí, algunha. Mira, Claro, pois, home. claro, algúnha xa dan. Home. Algúnha xa dan, porque as maceiras dan Pero moito. hai nas de inverno, hai nas de brao, hai nas que dan 2 veces ao ano. Eso é, Exacto. hai É que un ter, mundo. sempre hai que ter. É Tú un sábelo mundo. ben, que É ter un mundo. 700. É un mundo, 50. É verdade. 750. 750. Xa podes facer boa sidra, Bo. Haberá que comprar unhas cubas. Vas ter que vir probala, ou? Sí, hombre, eu encantada da vida. Tipo, todo que sea de gratis. Habrá Pode que falar facer con Manuel. compota, empanada, rodas, Oh. rodiños, Bo. pode facer torta de mazá, empanada de mazá, Xa. biscoito de mazá, Hai que falar con crumble Manuel, de hai que falar mazá. con Manuel. É que co a irmão, miña idea era que- vendelas. Hombre, Home, Non xa, tú a ti facendo postre non te vexo. nin apañando as mazás. Digo apañando as mazás tampouco. Mari Carmen, por 50 euriños, dime que fai Begoña Vázquez coas súas mazás. Flores de mazá. Moi ben, un aplauso para Mari Carmen que leva os 50 euriños. E cospeito. Moi ben. Moi ben. Vouche mandar un bico... Como? Que dixo? Vamos. Vamos. Vamos, veña, bien. Vamos. Sí, señor. Está toda a familia celebrando por Home, detrás. non. Mari Carmen, pues mandamosche un bico enorme, xa sabes que podes vir cando queiras, e
se tes que escoller, que receita escolles das dúas? Moitas gracias. A ti, Pois moi ben. A ti, Mari señor. Carmen. Moi ben. a ti, Mari Carmen. Disfruta Mari os 50 euros. Disfruta os 50 euros. Mari Carmen, estás aí? Sí, perfectamente. No, pero digo, se tes que escoller unha das receitas, cal escolles? Pero é que, escoita, as dúas me teñen moi boa pinta, non sabría decir. Vale, entonces nada, pues moitas gracias. É que é complicado, é complicado. Bueno, mandamos un bico grande, vale? Non somos dous. Veña, xa Un bico. Xa, que as probe, xa, claro. Claro. Un bico grande, chao, chao. Hasta Vamos loguiño. alá. Chao, Vamos a chao. engadir o yogur. O yogur de Begoña. Aí vai. A sopa, vites que cambiei na de cacharro? Sí, para que Pasei na de un resfriara, cacharro ¿no? outro para que resfriara, sí. Moi Esto... ben, Queres probala? Sí, claro. Por non che dou. Sí que che dou, home, sí que che dou. Non te... Pero mestura ben o yogur que quero que teñas... Toma. Quero que Proba. teñas sabor a yogur. Xa ten sabor o yogur. Ajá. Buenísimo. Ah, esto está... Ahora. Esto... Isto leva azúcar, É doce, Pero que leva azúcar? Solamente leva chocolate? Bueno. Bueno, É que ese chocolate ten moito azúcar. digo eu. Xa casi estamos. Cara, ao forno faltan uns 5 minutiños, cañotas. Dame un cacho de papel, anda, que vou falar co público. Telo aí. Un cachín. Veña. Vamos falar co público da Voltas co Prato. Vamos con Carmen de un... Veña. A ver. Como está, Carmen? Veño. Ben, sí, ben, perfectamente. Perfectamente estou. Non fan máis que marearme. Eu, as dúas teñen moi boa pinta. Agora, a ver, o sabor. Eu ainda non lle preguntei, pero ela xa... Xa sabemos que non vas dar o teu brazo a torcer. No, eu direi que máis me gusta. Home, pero As mira... boa pinta eu teñen vouche as dicir unha dúas. cousa. As dúas teñen boa pinta. Eu, no meu gusto, encaixa mellor a receita de Xulio. No meu gusto. Entón, É que teñen moi boa pinta as dúas. home xa, Carmen, pero vamos a ver... Ten moi boa pinta un bogavante e un chuletón, pero unha das dúas cousas gustache máis. Pero como ninguna das dúas as probei aínda, non podo saberlo. Hasta que a probe. Hasta que a probe non podo Me está saberlo. gustando esta actitud que tes, De verdad. É que non, ao mellor non sou a persona idónea para vir aquí. Ai, no, eres perfecta. Eres perfecta. Porque despois vas ter que escoller. E non vas a brincar de escoller, e vas a pasar mal, vas a sufrir. No, eu direille ao mellor un 10 aos dous, pero, pero non sei, claro. Seguro que me vai doer ter que dar ya un solo. Vamos a facer mira. unha cousa. Vamos poñer agora nun apreto ao público, vale? Voulle pedir ao público da Voltas co Prato que vote. Entón, os que pensedes que vos gusta máis a de Xulio, levantades a mão, e os que pensedes que os de Begoña, levantades a mão. Quen cree que o de Xulio Mato vai estar máis bo? Que levante a mão. No, pero non aplauda, Aurelia. Levanta a mão. Gracias, Aurelia. Ostras, hai moitos votos por aquí, Sí, a de Xulio ten moi boa pinta. Pero cal votas ti, ó? Pero cal votas ti? No, eu digo que me ten boa pinta, os as dúas. As dúas me teñen boa pinta. Vale, quen cree que de Begoña vai estar máis boa? Ui, teño poucos. E agora non levantas a mão? Eu levanto a mão tamén, as dúas teñen boa pinta. Oi, que muller, Pero xa che direi ao final. Bueno, eu creo que hai máis votos para o de Xulio, Dame a impresión. Dame a impresión. Pero eso non quere decir nada. Eso non quere dicir nada, Eso non pero... quere decir nada. Veremos, a ver. Queres ir ver de preto as dúas receitas? Vámonos ver. E probalas. Eu cando as probas xa che direi. Pois veña, vamos. Un aplauso para Carmen, que está con nós. Aquí. Fiche teño xa casi todo rematado, Ule moi ben, Xulio? Ten boa pinta, Mira que imaxe. Mira, cando Mira, non moves de as feito, cousas, mira que va. bonitas quedan. Non movas, non mo... Non movo, non estou movendo. Teño que mover, Non podo estar quieto, Que home. É que teño que facer sitio para cortar unha mitad. Ahora podes facelo. Por eso, entón, mira, este vamos a colocar aquí. Así xa teño isto rematado, que era o que iba a facer, pero claro, non me... É difícil ser me cociñeiros en voltas co plato. É moi difícil ser cociñeiros en a voltas co plato. No, que é moi difícil é aturar a este mentre estás cociñando. Ese é o que é difícil. No, xa Ese é está. o que é difícil. Facemos un Entón, puesto. mira, Interés por listo. España, mira, No, isto interesa mira todo o que- mundo. Isto Mira, emite no parte do mundo. Isto emite no para todo o mundo. Mira, O sea, mira que quero dicir, Carmiño, está esto. Más Mira, faltas Carmen, de mira, respeto que me cañotas. fixeron neste programa xa. Mira. Oh. Coa cremiña. Ten boa pinta, sí.
Non lle poñades Sí que ten boa a pinta, música sí. celestial que Vamos despois vai directamente hacia o Sí que plato. tendo boa pinta. Aí sí. está. Aí está. Ese é para Carmen. Se lle poñedes a música pero celestial a quero Xulio... un Ese é para Carmen. pequeniño. Ese está moi bo, xa Eu verás. quero só un trociño solo pequeniño. No, ti comes o que queiras. No, todo. Imos lle dar un aplauso, aínda que non mereza. Pero por qué? A Xulio Mato, un aplauso para él, veña. Imos ver o de Begoña. Vente por aquí, Carmen. A ver, ai, o forno, abrir o forno, ábrelle o forno. Ai, venga. Aí vai. Vamos allá. Ai, que pinta teñen Xa as queimaron flores. uno. Que pinta teñen as flores, vamos. Aí vai. Ostras, Begoña. Sorpresa. Sorpresa. Ostras, Begoña. Non pensabas que iba a salir así. Parecen rodas de tractor en vez de flores. Eu mirando, non catar nada de mazá meu na vida. Está aí Massimino, que controla de tractores, aí hai máis rodas de tractor que flores. Sí, home, sí, tú sí que eres roda Que de queres tractor. que che diga? Tú sí que eres roda de Que tractor. Mira, pinta pai. teñen? Espera, que que non pinta? rematou, que Que vexo aí pinta, pistacho, que pinta? vexo... Esa é como... Oxe, tela comigo, Sí, Xe tela comigo. sí. Non te preocupes, Carla, de levar, ben levar. Eu vexo esta nevarada. Oxe, non. Que pinta, que pinta. Pero outro día. No, pero moi ben, Mira, Quedan ben. Quedan Que xeitosos. pinta. é a sopiña de chocolate blanco. E ahora vamos de... Vamos a botar por arriba. Moi ben. Crema, Vamos a engadir por arriba un pouquinho Ole, de o pistacho. Madre mía, que Aí. postre. Está ben para este tempo, que está barato. No, a ver, son 4 pistachos. Ese postre vai para unha boda. Vamos a dar tamén un aplauso a Begoña Vázquez Gracias. e as súas rodas flores. Tú sí que eres roda. Tú sí que eres roda. Vale para unha boda, Xa eh? verás, Tú sí que eres roda. Vale para unha boda, O Begoña. sotobosque. E agora falta unha cousa, sotoboscos. Vamos, hola, mira, hola, xa lle botou por riba e todo. Vamos a probar, Carmen, vamos a probar. Un venga. pouco tamén. Vamos a probar, tira por aí, por favor. Ah, por aquí. Por aí, sí, aí á dereita, á dereita, á dereita. Aí está. Aquí, aquí. Pero Aquí, aquí. E teisme aquí unha Pero mesa. vanche traer ahora as cousas, para Pero probar. é como se eu viñera aquí de invitada, non? É logo de que ves. Xa, claro. Estás na cabeceira, como na festa. Como se viñera aquí con él. Mira, A ver, veña. a ver, ó. Hai que acabar o Ponte programa, non ao sei lado, se vos Begoña. destes como. Eu que vai para aí. No, digo eu, bueno, te poñes Espera que non me ao lado. deixan. Claro. Os cámaras queren... Vai probando, por favor, por favor, Carmen, vai probando. Quero que me digades a xente que está na casa de que son os rolos de Xulio. De que son? A ver. De mazá e crema. De que? Mazá e crema. 664-483... Crema e mazá. 664-483-419. De que son os rolos de Xulio Mato? De mazá e crema. Mazá e crema. Xa me lío, non sei. Vale, moi ben. De que son os rolos de Xulio Mato? Que de verdad. Non 50, Non é tan complicado. 50 para cada un. 50. Imos a Tomiño. Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. A ver, Carmen, dime de que son os rolos de mazá de Xulio Mato. De mazá. Tú tamén. Da igual, non De dixen. mazá e crema. Vale, xa está. Xa está. Non dixen nada. Como eres, Cañita? Non dixen nada. Carmen, mandamos un bico enorme, vale? Gracias. Veña, un bico. Moitos parabéns. Chao. Hasta loguiño. Chao. Pois aí está Carmen de Tomiño que probou. E agora Carmen de Guntín ten que dicir... Non poñas mala cara, Carmen. Como Tes que vou poñer escoller- para a cara No, pero con estos sabores. pero tes que escoller un dos dous. Así que, quen gañou a volta co Eu prato? derei un 10 a cada un. Pero teño que elegir, claro. Claro. De iso vai o programa. É a vida. Bueno, pois eu gústame moito os dous, pero quédome co de Begoña por menos dificultad. Begoña Vázquez, aí está. Por menos dificultade. Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade de Cora Galega. Vemos mañán con máis recetas, como sempre, no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Chao. Que cuelga de la ramita, se está cayendo de buena porque ya está madurita. Quisiera saber qué comes o qué te pones güerita, que estás como quieres mami, como quieres mamacita. Cuando sales a la calle con ese pantaloncito, a todos nos pone locos.